¿Quieres preparar aceite de caléndula, pero non tes caléndula? Ola, son María Fra, de devagar.eu. Hoxe vou vos dar unha solución para que non tedes unha horta, un xardín ou uns testos ou paciencia e organización para cultivar suficiente caléndula para elaborar os vosos remedios. Preparade os vosos cestos porque imos apañar Caléndula arvensis, a maravilla silvestre, a prima menos famosa, que non menos beneficiosa, da caléndula das boticas e das cremas cosméticas. Esta é a caléndula ficinalis, que se ten feito arquifamosa polas súas propiedades desinflamatorias, cicatrizantes e regeneradoras da pel. Esta é a maravilla silvestre, a caléndula arvensis, menos coñecida e aínda menos recoñecida, aínda que partilla virtudes, coa caléndula officinalis. A caléndula officinalis é unha herba doméstica, aínda que é común que escape dos nosos cultivos e vela sube espontánea en zonas humanizadas, cunetas, os pés das casas ou doutras construcións, etc. Ollo, porque normalmente estes lugares non soen ser zonas moi adecuadas para apañar herbas medicinais. En sitios similares medra a herba protagonista do vídeo de hoxe, a caléndula arvensis, aínda que esta é moitísimo máis común. Xa veredes, desde que aprendades a identificala, encontraredela por todas partes. A maravilla silvestre é unha das primeiras flores que ven chamando pola primavera e podémola atopar desde o mes de febreiro, aínda que xa sabedes isto varía un pouco segundo onde nos encontremos. Para que non fiquen dúbidas e para que non maceredes algunha herba cáustica no vosso aceite ante estrías, aquí vos deixo algunhas dicas para identificación. É unha herbiña que non alcanza moita altura, aínda que isto pode variar bastante. Botadelle uns 30-35 cm. Os talos aparecen moi ramificados e as follas en disposición alterna. Son enteiras, sen dentes, sen serras, nen recortes. As da base, algo pecioladas, con un poquinho de rabiño, e as do talo, sésiles, sen rabo ningún. Podemos apreciar nelas uns suaves peliños. As flores da maravilla silvestre son normalmente de cor amarela, mentes que a caléndula officinalis é máis ben de cor laranxa, aínda que non vos extrañes encontrar exemplares nos que isto é o revés. Como vedes, as flores de caléndula arvensis son moito máis pequenas, de uns 3 ou 4 cm de diámetro como moito. E se aínda tedes problemas para identificala, botade mao do olfato. O seu cheiro é moi similar ao da caléndula officinalis, aínda que un poquinho máis bravú. E máis nada, no blog de devagar.eu deixo vos un listado coas indicacións para esta herbiña por se queredes utilizala. E, por favor, iso sí, se coñecedes algún remedio elaborado con esta planta, algunha receita das vosas avós ou tedes algunha experiencia con ela, pois, por favor, comentade o pé do vídeo. Saúde eterna.